Bueno, pois isto é unha patata industrial, hai 20 variedades que se destinan á industria, e entón o que fan é un proceso de extrusión ou un proceso de quitarlle a auga o máximo posible para que logo quede pois o que é o almidón, que é o que dá o poliéster orgánico e ao final é o que fai o plástico. A ver, unha bolsa de plástico, dependendo do grosor, pode tardar máis de 100 anos. E unha bolsa biodegradable pode tardar pois 180 días. A biodegradabilidade e a compostabilidade deste tipo de bolsa é que integradas, o sea, digamos, absorbidas polo chan, non deixan residuos contaminantes. E pola contra, as de plástico sí. É máis barato porque a bolsa de plástico en este momento sai do petróleo. Pois neste momento estamos falando dunha relación de 2 céntimos, por exemplo, a 7 céntimos dunha bolsa destas. Esta, por exemplo, está en torno aos 8 céntimos no que é o mercado. Despois temos, esta sería esa camiseta, despois temos, por exemplo, pois a de asa lazo. As de asa lazo suelen estar en torno a 20 céntimos aproximadamente, non é unha cifra escandalosa para o produto que é. Esta sería de galga 200, vai reforzada, aquí no que é o propio, estos son termosellados. Se vos fixades, todo o termosellado nunca vai en contacto con ningunha tinta, para garantizar precisamente que o produto pois aguante, non? Estes son, bueno, os dous clientes, digamos, mayoritarios que tivemos en Galicia hasta o de agora. E despois, bueno, pois hai superficies comerciais tamén grandes que, bueno, tamén non son clientes. Ten que vir especificado que o produto que nós che estamos vendendo é 100% biodegradable, 100% compostable, porque senón, claro, se dá lugar a fraudes, incluso a mensaxes engañosos, como os que estamos vendo en bolsas oxodegradables, que están poñendo que non contaminan, pero que sí son altamente contaminantes. Non poden dicir que non teñen impacto ambiental. Son tintas a auga, son tintas que non levan metais pesados e, por tanto, tamén, bueno, se admiten 3 colores, se admite que se fagan tricomías ou degradacións de cor, como é esta, por exemplo, da librería francesa, entendes? Aí parecen figurarse máis colores, pero non ten máis que 3.